As que se podían facer, facíanse na casa, porque había algunha xente que era máis pudiente, entón xa traía os invitados e comían todos na casa. E os que non facían como podían, xuntaban para pagar nunha taberna, daquelas desas de viños. Primeiro, aplocamabanse, que chamaban talas, había que ir á iglesia para falar co cura, para que lles dera, eran, que se dicía na iglesia, 4 domingos. Anunciábanse que se iban casar 4 domingos, que lle chamaban as proclamas. E así que se acababan aquelas proclamas, que sabía todo o mundo que se iba a casar, facías un día para a festa, para casarse. E ás veces chamaban a xente, algúns, os que tiña amigos, levaba el os amigos e elas amigas, e facíase unha boda, pero de 30 ou 40 personas, máis ben de 20. Iban a un salón, a unha festa, como agora a un restaurante. E facían ali a festa, pero pagaba a mitad o padre do noivo e outra mitad a novia. E o que xuntaban, o que lles daban, era para eles, para formar o que xuntasen. Erache así, non había de outra maneira. E vestir, non era como agora, que facer un vestido ou ir vestida. Iba vestida como podía, con un vestidiño, pero non era de blanco, nin de largo, nin cousa así, nada. Nin a madriña, nin o padriño. Iba con normal, como agora, eu como agora o vestirme, non sabes, non había iso.